Joel. Llegas tarde. Déjame en paz. Joel, xa es nova criatura e está revestido de Cristo. Podes ir de festa, podes emborracharte ata caer de cu e podes meterte toda a cocaína do mundo. Cocaína? Polo menos non nos tomes por parvos, Filla, sabemos que te drogas. E tamén que lle roubaches cartos a Tino para mercar cocaína. Iso é mentira, Vanessa! Non me toques! Déixame ver o que tes no bolso. Sóltame! Se o que dixo Tino é mentira, non che ten que importar que vexa o que tes no bolso. Estásme mancando! Modo, Pepe. Pepe. Que pasa? Nunca viches un condón? Aquí non hai nada, Pepe. Pois claro que non hai nada. Un momento. Volvo yo a repetir. Cal era o destino do haxís que lle incautaron? Vale, toma nota destes. Mira, ves. Consumo propio. Era para unha festa de aniversario, que pasa? Levaba encima 300 gramos de haxís e 2 de cocaína. A cocaína pode ser. Pero ningún xuiz vai creer que esa cantidade de haxís é para consumo propio. Será porque vostede non coñece os meus colegas. Señorita Viaño, por favor. Está acabando coa miña paciencia. Xa ves ti, que medo, A ver, Vanessa. Se sabes algo sobre os matalobos que poida interesarlle a xuiza, é o momento de empregalo. Calquera cousa. Os matalobos. Eu non teño nada con eles. Vanessa, por favor. Que queres? Que che minta? Entón, quen che pasou a droga? Pois outro tío. Un yonqui. Un yonqui. Vanessa, sei perfectamente o que estás facendo. Intentas protexer os teus pais de Carmelo. Prosí. Entendes iso, Vanessa? Entendes? Pode ser que me equivoque, pero creo que teu pai vem aquí por ti. E non vou correr riscos. Parece que non estou tan bello como pensabas, Ven comigo. A onde? Non sei. Ao sur, lonxe. Teño cartos. Podemos comezar algo xuntos. Veña, que me des? Non soa mal. Vai que non. Veña. Hai un tempo iría contigo, sen pensalo. Pero agora... Te o perdes. E por que non quedas ti aquí? Comigo? Non podo, Vane. Estou en busca e captura. Se me trincan, vou directo pro caldeiro, entendes? Agardaría por ti. Cóllate. Que fas ti aquí? Nada. Pois lisca. Papá, levaron a mamá. Que? Quen foi? Os colombianos. Pensei que viñan por min ou por Sindo, pero... Que colombianos? A xente de Adriana? Contesta! Dun tal Beltrán. Non sei de onde saíron. Pero Mateo e Pincho non se atreven a facer nada contra eles. Son uns cobardes, papá. E ti é a única persona que podo confiar. Sei que non vas deixar que lle pase nada a mamá. Non me toques. Papá, por favor. No, ¡solta! A culpa é tú, entendes? ¡Túa! Estásme mancando. Ti metiche a túa nai nese mundo de merda. Xa non, Vanessa.
Non cho pido por min, pido cho por mamá, por favor. Lisca. Pero é que non che importa o que lle pase. E a ti? Fora! Méndez. Levo horas no Maruxía, Aníbal non aparece. Pero como que non vai vir? Por qué? Esquece os matalobos, ecos velos, ocos que tedes que facer negocios. Penso facer calquera cousa para convencervos. Méndez. Vai todo ben, señorita? Sí, grazas. A conta, por favor. Naturalmente. Máis pesado, verdade, Vanessa? Chamo Aníbal. Se me acompañas? Mateo, levanta. Levántate. Que pasa? Algo vai mal. A estas horas os nosos homens xa deberían ter chegado cos explosivos. Pois mira ti. Pincho non para de chamalos. Ainda así non dan sinais de vida. Ya pincho que perdo tempo. ¿Qué? Os homens están agochados cos explosivos nun almacén. E nin van pasar por aquí, nin van contestar ninguna chamada. E ti por que sabes iso? Porque yo mandei eu, hostia. Mateo, estás me asustando. Que é o que pretendes? Vanessa! Algo normal en negocios. Renegociar o prezo. Pero ti sabes o que fixeches. Pois botarlle collóns, hostia. Para variar un pouco. Non lle teño medo ningún aos matalobos. Ti sí? E quen fala dos matalobos? Agora mesmo Carmelo traballa para Aníbal igual que a nós. Que sabes ti des Aníbal? Vixeslle reventarlle a cabeza a alguén algunha vez? Porque ti a min sí que me viches. Ti toleaches. Pero por que lle tes tanto medo? Porque dá medo, Mateo, dá medo. Eu? Ti es un mal chiste. E ainda por riba es home morto. Pois prefiro morrer a seguir comendo merda toda a puta vida. Oiches? Como que irás. Pero non me vas levar contigo, eh? Haches todo cando fuches. O xefe dun clan convertido nun delator. Nun vendido. Nun merda. Iso é o que a xente recordará de ti. Ti, en cambio, fuches fiel a ti mesma, traizoándome. Como a profesionais. Como chegamos a isto, Vanessa? Non somos vos. Pero ti e moi sen quixémonos a nosa maneira. Non, Mateo. Non te confundas, non che convén. Tiñas todo o canto desexei na vida, Mateo. E máis nada. E máis nada. Perderémolo todo. Todo polo que ti e teu irmán loitastes na vida. Os cartos. O poder. O respeto. Agora pouco nos queda xa. E non te importa que eu perda. Pero temos un fillo, Mateo. Queres que medre como herdeiro dun clan ou como un ninguén? Siempre. Gracias.
tamén. Sí, sí, xa, sí, sí. Eu estou máis vello cada día, non? Non tens nin idea de por que estou aquí, va que non? Pois non, non teño nin idea, pero estou agardando por alguén. Por Garrido, pero non vai vir. Non vas gañar un euro con ese negocio que tens con él. Non poñas a cara de sorprendida. Isto é sardiñeira, eu sei todo o que pasa nesta vida. Pois entón sabrás que teño algo de certo valor pro candidato. O DVD. O da violación. Cárdamo, queres? E non llevas a mostrar a niña, pa que non? Iso depende. Muller, estou che pedindo que non o fagas. E ti estás do meu lado, va que sí? Claro. Hai outro lado do que estar. Que ten que ver Garrido contigo? Sacrifiquei moito por ese porco. E creo que merezco algo a cambio. Sacrificaches a amizade dunha rapaza que case non coñeces. Non creo que iso che saque o son. Pero tes razón nunha cousa. Mereces algo a cambio. O que? Oín por aí que andas buscando traballo. Que che parecería traballar para mí? Sorpresa máis agradable. Non vos lembrades de min? Se queres, ocupo meu destes dous merdas. Seguro? Pois eu de vos sí que me lembro. Fixestes unha morea de cartos descargando contedores pro meu home, Mateo Veloso. Outra cousa non, pero pagar pagaba moi ben, non si? Mágoa que morrese. Sobre todo para min. Dun día para outro deixoume soa neste mundo de pirañas. Claro que contaba coa miña xente cando máis se necesitaba. Contaba con Pincho e contaba con vos, non si? Sentímolo moito, Vanessa. Vanessa. Perdón, señora Viaño, nos... Veloso! Señora Veloso! Para vos sigo sendo a señora Veloso. A mesma que traizoastes, a que deixastes aquí tirada neste charco de sangue. Agora xa vos lembrades de mí? Déxenos marchar. Ninguén vos lo impide. Non sei, Antón. Eu só vos quero pedir un favorciño. Para que esquezamos o que pasou. Limpade o sangue. Como? Xa ouviste da señora Veloso. Pero non temos con quen. Seguro que se pode socorrer dunha maneira. Dadesme noxo. Señora Veloso. Cala! Cala dunha puta vez! Cala a puta boca! E limpa! Limpa o sangue!
Sí. Acaba con ella. Podocho contar eu se queres. No Porto morreu ninguén. Un merda. Se queres perder o tempo con iso, ti verás. Pero hai cousas máis importantes das que ocuparse. Que cousas? Por exemplo. Por exemplo, un millón de euros. ¿Sabe Carmelo que estás aquí? No. Entón, guarda iso, non me interesa. Adeus, Vanessa. Por escoitarte un momento, tampouco vai pasar nada. Nadiña. Acabo de roubarlle a Carmelo 30 millóns de euros. Os 30 millóns que ti pensabas branquear cos aparcadoiros e toda esa leria. Roubachesle a Carmelo. Sorprendido. Ti toleaches. Pode ser. Pero agora os cartos son meus. E ti supoño que quererás seguir gañando. Como? Facendo o mesmo que antes. Pero ofrececho un reparto moito mellor co de Carmelo. A ver se entendo ben. Queres que traizo a Carmelo por 2 millóns de euros, é iso? Quero que traballes para min por 15 millóns de euros.
Hola, soy María Merat y mi último trabajo es la serie Matalobos en la Televisión de Galicia. El resto de mis trabajos, información, currículum, vídeos y fotos se pueden ver en www.mariamera.com.